Dende este mes de agosto, os mariscadores a flote de Cabo de Cruz ven reducida a súa xornada de traballo en hora e media. Nós antes tiñamos un horario de 7 a 2 da tarde, de 7 da mañá a 2 da tarde, ahora oblíganos a traballar de 8 e media a 2 da tarde, polo tanto, temos que exprimir máis, digamos así, o horario, traballar nas horas de máis radiación solar e máis calor, no que iso pode levar prexuicios para a salud, e afectanos económicamente moitísimo, porque posto que a hora e media primeira é cando se desarrolla mellor o traballo na fresca, e perdemos en torno a un 30 ou incluso máis por cento dos nosos ingresos. Trátase dunha medida imposta pola Delegación Territorial de Pesca en resposta a unha serie de queixas presentadas polo colectivo de AP, que acusan aos rañeiros de traballar en zona intermareal. Estes non están de acordo, posto que non existen denuncias en firme, e a medida imposta baséase únicamente nun informe da bióloga de zona e nas recomendacións do Servizo de Gardacostas. Dan queixas á bióloga de zona. Tamén se ateñen as recomendacións do Servizo Gardacostas. Eles din que nós estamos invadindo a zona intermareal, nós pensamos que non, porque neste momento non se dispón de baliza que marque unha zona ou outra. Como usted pode observar desde aquí, ahora mismo, é moi difícil evaluar se unha embarcación está a 10 metros máis para un lado ou para o outro. Entonces, as balizas o que sirven é para a orientación dos mariñeiros, en este caso tamén dos mariscadores a pé, para máis ou menos traballar unhas limitacións que nos impuxeron. E con este testimonio tan firme que teñen de que estamos invadindo a súa zona, as probas son queixas e recomendacións, e nada máis. Ademais das perdas económicas e do empeoramento das condicións laborais, os mariscadores insisten en que esta medida non fai máis que agravar o enfrontamento xa existente entre os dous colectivos, que pode derivar nun grave conflicto social. Isto abre unha brecha entre os dous colectivos que pode ser posiblemente insalvable co tempo e pode incluso acarrexar un conflito social. Solicitan a mediación da Consellería do Mar para que delimite as zonas de cara a evitar conflitos e favorecer o entendemento entre os dous sectores. Pedímoslle á señora Conselleira de Pesca, doña Rosa Quintana, se ten un huequiño na súa axenda, de recibir a un pequeno grupo de nós para que podamos falar deste tema e solventar esta brecha que se abreu máis aínda con estas decisións que nós creemos arbitrarias e partidistas. E así volveremos á armonía que tiñamos nun principio, no que nós creemos que sobran recursos para todos,